subindo, pero hai xente tamén que dice, está todo carísimo, pero non sabe a que precio están as cousas. Por exemplo, silencio no plató, a bombona de butano, que tamén subeu. Que tamén vos digo unha cousa, eu desde que teño conocimento, escoitei que a bombona de butano subía todos os anos. Entonces, ou empezou nun euro, ou agora vale 1.500. Porque eu acordo a subir toda a vida, veña, subeu o butano, subeu o butano. Bien, vamos xogar co público de plató, xoguen na casa se queren tamén, se mirar en internet. Cal é o precio xusto, ahora mismo, da bombona de butano? O precio xusto. Vamos xogar, como sempre, ao precio xusto, atentos, desta bombona de butano. Hoxe traemos algo imprescindible en milleiros de fogares do noso país. Presentámoslles esta robusta bombona de butano. Coa súa característica cor laranxa, esta fiel compañeira sempre está lista para dar o mellor de sí. Pero chega un momento clave. Saberías dicirnos cal é o seu prezo xusto? Dixéronme, por certo, Mon, que había un butaneiro no público. Sí que hai. Hai un butaneiro, non? Sí, mira, telo ali. Parece que foi Dios, Mira. eh? Ao lado do listo, ao lado do listo, tes o butaneiro. É o amigo do listo, aparte ten un Sí, sí. micro posto. Xa, que tal? Como te chamas? Sergio, Sergio, onde repartes butano tú? reparto pola zona de Ribeira, Pobra do Caramiñal, Boiro, Moi bon tempo estes días Cabo de tamén. Cruz, buenísimo, leva todo o mes. Que che iba a decir? Tú sabes o precio exacto, claro. Sí, o non o precio digas, exacto. non o digas. A bombona de butano vale o mismo en Ribeira que en Viveiro, que en Ribadeo, que no centro da Coruña, que no centro de Ourense? Sí. Sí, sí, é o precio de Pois non venta ao debería. público. Non é igual subila ao sexto B Non é o mismo, non é o mismo. que nunha casa particular que Exactamente. xa cha meten os da casa normalmente, non? Bueno, hai de todo. Hai a xente a maioría, moita xente maior sobre todo, que ya acerques un pouquiño, va, leva malí, leva malá, va. Pero Hai e que é lidiar. verdade o que digo eu que subeu sempre ou baixou algunha vez? E a xente só lle acorda cando sube. Pero cando... baixou algunha vez? Sí, claro que baixou. Desde fai un par de anos baixou Baixaría bastante. baixaría do camión. Baixa do camión a diario. Baixa do camión. Canto? De media, canto lle dura a xente unha bombona de butano? Xa sei que varía moito, pero o normal, Hai unha casa xente normal, que canto lle... colle cada semana colle unha botella, hai quen colle cada 15 días e hai quen lle dura 6 meses. Eso... Claro. A ver, o que lle dura 6 meses, eso xa é algo de mirar, porque... No, porque a xente ao mellor que frite duralle máis, porque o que cocer leva máis tempo. Pode ser esta tontería que acabo de dicir. Eu dixo, tía, pa a ducha que che Sí, dure sí. 6 meses, bueno, xa... Sí. Vale, a persona que do público que acerte o precio xusto da bombona de butano leva un premio que non pode nin imaginar, eh? Deixo bombo. Alguén pensa que sabe o precio? Sí. Ui, levanta chamado moi rápido, eh? Colle o micrófono por aí. Como te chamas? Chámame Fran. Fran, aquí ven o problema, a tontería de sempre. Que eu non sei canto é. Entón, me diga o que me diga, eu non sei. Vale, butanero, ponte de pé. En canto alguén diga o precio xusto, levantas a mão, vale? Espero que o teu coincida con o noso. Astra, ven ver o noso primeiro, por si acaso, vente. Non, porque aquí... Isto non é... Isto non é o hormiguero, isto son todas aproximacións, todo. Mira aí sin que se vexe, eh? Mira, a ver se está ben. Correcto. Está correcto? Isto cando subeu? Subeu a semana pasada. Teño que volver a mirar que xa non me acordo como estou eu. Vale. En canto alguén o diga, tú levanta a mão, pega un berro ou digo, Precio xusto da bombona de butano. Non se viría mentres que fostes ali, claro. Non se veu nada, eh? 15,30. Pero nin cerca pasache. No, nin cerca. Aquí hai unha señora que igual o sabe. 15,98, dixe por aí, sí. Canto hai que non compras unha bombona de butano? 16,30. No.
Precio xusto, precio exacto da bombona de butano. Sí, todo o mundo dice, todo está caro, pero que nadie sabe o precio de nada. Se preguntara por o Llencar de limón, igual o sabía mellor. Dime por aí. 17,95. 17,95. Danche... No, 16,10. no. Cuidado, ali hai xente... No, pero non me vale que estíes aí, igual eres o padre do butanero. Pásale o micrófono aí a ese señor, a ese ingeniero de aí. 15,40. Non estuvo lonxe, pásale aí atrás. Pasa. 15,60 dixo el, tú canto dices? Eu, 15,60. 15,60 dixo el, dixen el. Bueno, 15,40. 15,60. No, verdad? Está cerca, está cerca. 15,48, no. Alguén o dixo? A ver, quen foi? Arriba. ¡Ey! Ostras. Pero a ti un pouco máis, a xente vai entender público un lugar. sí. Como te chamas? Remedios. Remedios, canto vale a bombona de butano? 5,58. Como 5, aí se foran Ou 5. 15. 15,58. 15,58. Tú No almacén. Tú compras? Sí. Sí? E Xa comprei- comprache 15,58? Onte. É cara ou é barata? Bueno. Solo subiu 10 céntimos. Dá a impresión de que canto máis sube, máis cara é, non? Estás notando eso, non? Por supuesto. Vale, vámonos a comprobar, ¿no? Dale aí un... Mon, ti que sabes. Aí está, 15... Mon sabío, no ensayo, Dalle. 15,52. Ai, hai que levarlla. Hai que levarlla, señora. Pero eu non sei. Trago ya. Está chea, O sea, algo pesa, non? Eu non podo con ela, Pero ven, axúdame como é. Ah, poñen cheo no... Coloco cheo. Mellor collo. Unha cousa ahora que estes aí. A bombona, cando queda pouco... No, eso nunca. Eso é malísimo. É que escoitei que era malísimo É eso. malísimo, porque eso, todo o refugallo que queda no fondo, métese polo tubo, vai ao calentador e adiós. Pois na miña casa, cando era eu pequeno, facías isto. Toda a vida. Toda a vida se Eu fixo, sempre lles aviso que é mellor que non facemos. O sea, é peligroso. Non é peligroso, pasa que ao final vai che levar unha avería. Bueno, claro, porque entendo que a bombona está diseñada para traballar de pé. Exactamente, está diseñada para traballar nesta posición. Vale. Pero ao millor así de lá un pouco. Así. Así, non vai, así. Mais non, mais non. Pesa canto pesa? 25 kilos, máis ou menos. 25, 26, depende do que pese. Antes, tú xa non acordas, pero os butaneros de antes levaban unha en cada lado, Sí, sí. Agora está prohibido. Ainda se fai, ainda. Opala. Hai que flexionar as pernas, eso é moi importante. Señora, meta a ciudad. Vamos.